Ola, son Ana e hoxe veñovos a contar a historia da Casa do Medo. A historia sitúase en Valverde, onde o neno naceu. El marchara de Valverde e nunca regresara, pero por uns motivos tivo que regresar, e aí cando compra unha libreta e empeza a historia. A historia sitúase en 1961, cando vai xogar á Leira de Mauro, e lle contan as lendas sobre a Casa do Medo. O día seguinte, el vai á casa e ve que a porta está aberta. El entra e a porta péchase. No suelo descubre que hai unha trampilla cunhas escaleiras. Canto entra descubre un pasadizo e chega a unha sala cun fantasma. A fantasma dille que ten que elixir unha porta e elixe dúas. O neno reaparece nunha cova. Tras escalala resulta que está nunha illa. A illa resulta que ten forma de lúa e alí encontra a Aurora, que lle di que ten que enfrentarse ao deus das serpes e se o fai liberará a fantasma chamada Branca e a el. E agora contareivos uns datos sobre Agustín Fernández Paz. Naceu en Vilalba, era licenciado en Ciencias de Educación. Por máis de 3 décadas foi profesor. Tiña premios como o Nacional da Literatura ou o Premio EDB. O meu personaxe favorito é o protagonista, xa que me parece moi valiente. Eu recoméndovos este libro porque é moi gracioso e divertido. A parte de ser divertido e gracioso, ten unha trama bastante interesante, aínda que a min personalmente non me deu medo. Si que hai en partes do libro cal sintes verdadeiro medo polo neno, xa que non sabes o que pode pasar. Si tivera que calificar este libro de 1 ao 10, daríalle un 8, porque está ben. Pero sí que o faría un pouco máis longo. Daríalle máis importancia aos outros personaxes. Adiós.